E esperamos que esa bandeira non sexa un instrumento de exclusión, de agresión e de persecución. Que o pensen ben os españois. Queremos convivir, queremos formar parte dunha unidade entre iguais, pero nunca aceitaremos o dominio e a sumisión. Temos dereitos. Temos capacidade. O noso esforzo non foi baldío. Os retos son os mesmos que no ano 1982. O contexto é outro. O instrumento é moitísimo máis fortalecido. Estamos neste frontón. O espírito e a forza popular de Galiza. É posíbel que entre todos nós haxa preocupación, haxa desexo de maior compromiso, esteñamos cavilando nos moitos retos que nos esperan. Queremos actuar máis e mellor, pero sobre todo temos unha cousa que é ouro, a mellor moeda que podemos ter, a unidade do nacionalismo galego para poder contribuir a por ponto final a España do imperio. Queremos un Estado español cos povos diversos que conformamos. Queremos unha Galiza soberana. Queremos un mundo entre iguais. Hoxe, compañeiros e compañeiras, este pabillón tan feo, tan tremendamente feo, e que é o grande recordo, a grande lembranza que eu teño de 1982, vexo fermoso, pero non fermoso polo marketing, que algo tamén axuda. Vexo fermoso polo calor humano que nos une. Moitas gracias, adiante todos.